E temos que falar tamén da que hai montada na Baña, sobre todo na capital municipal, en San Vicente, cos problemas de cobertura de telefonía móvil da compañía Movistar. Onte xa vos avanzábamos que os habitantes da capital bañesa pois levaban bastantes días con problemas de cobertura de telefonía móvil. Sinalaban incluso dende o Partido Socialista da Baña que con case total seguridade decían así textualmente: fomos os únicos galegos que non puidemos felicitar o ano novo aos nosos amigos e familiares cos xa tradicionais mensaxes SMS. E advertían que non era a primeira vez que isto sucede, que era a quinta vez no ano 2009, e polo que se pode ver, pois tamén, pois agardaban por novos apagóns ao longo deste 2010. Temos connosco a Enrique Vázquez Naveira, ele é o portavoz do Grupo Municipal Socialista no Concello da Baña. Hola, moi bons días, Enrique. Bos días, Emilio, que tal? Feliz ano. Igualmente. Tamén, aproveitamos, feliz ano. Na Baña, entre comillas, na Baña capital, ¿no? En San Vicente, porque menuda hai montada tamén con todo este problema da cobertura de telefonía móvil, que non é nada novo, a quinta vez que sucede no pasado ano 2009. Sí, o que diste, non é nada novo, é a quinta vez. O que pasa é que, curiosamente, pois claro, é máis doloroso, digamos, non? Cando sucede en vacacións de fin de ano, en estas festas tan señaladas, non? Que a xente está, pois, o que pode ter uns días libres ou está ca familia, e, todo o mundo, sobre todo os rapaces, reciben SMS de amigos, de compañeiros. Xa non digo nada aos traballadores, os que siguen traballando, non? O propio Concello, a xente que ten negocios, os cafés, o propio colexio público, se é que hai algún profesor que está por ali todavía facendo algunha xestión ou traballando, o centro de saúde, ou calquera veciño. En realidad, calquera veciño ten dereito a ter, e máis en estas datas, o seu servicio, digamos, operativo. O servicio, por certo, polo que está pagando unha cantidad bastante importante de cartos, non? E como digo, se fora a primeira vez ou a segunda, podría ser achacable a erros ou a problemas ou a ineficacias, non? Pero cando é a quinta vez e cando este tema xa o temos debatido en pleno varias veces e cando unha vez máis o Concello non fai nada ou se sai no periódico, en algún periódico, dicindo que están fartos, que non sei que, eu digo que se están fartos que fagan algo dunha vez, porque cando nos levamos este tema a pleno, eles non fan absolutamente nada. E nós cando chamamos a Movistar o día 24 porque quedamos sin cobertura, en Movistar nos dixeron que non había ningunha queixa do Concello. Entonces, claro, o que non se pode estar en misa é repicando, é dicir, que isto funciona fatal, que isto é un desastre, pero non facer nada. É o mesmo que fixeron que a TDT, non? Hasta que a Xunta de Galicia non colocou o novo repetidor, non arreglou o repetidor, aquí o Concello non fixo nada, non? Entonces, sempre somos os últimos en todo, e isto, a verdade, é que é unha situación moi tercermundista, porque calquera veciño, calquera familiar, calquera amigo de Santiago, da Coruña ou de outros lugares que te quere chamar ou falar, pois a verdade é que non sabe que decir, porque a verdade é que non sabemos que decir. Se algunha persona está enferma, está encamada, algunha persona maior está sola e solo ten teléfono móvil, pois vai aviado, xa pode pasar calquera cousa que estamos incomunicados. Isto é vergonzoso, absolutamente vergonzoso, e o Concello tiña que ser sincero de unha vez por todas, poñerse a traballar, cargar as pilas, poñer a todo o mundo de acordo e facer o que haya que facer, non? E non se pode decir que estamos moi enfadados e salir no periódico dicindo mentiras cando non se fixo nada, porque levamos en este ano cinco veces que levamos o tema pleno, tantas como baixadas houbo de servicio, e non se fixo nada. E se se fai algo, se é verdad que se fai algo, hai que facelo público, para que o saiba todo o mundo. E ademais hai que recordar que Telefónica ten un director que un señor que foi durante moitos anos ministro do Partido Popular. E xa vai sendo hora de que Movistar, Telefónica e todas estas grandes compañías cumplan igual con un veciño que vive nun concello do rural como con un veciño da cidade, non? E non se pode consentir esta falta de respeto absoluta de facer o que lles dá gana, de colocar incluso antenas sin licencia municipal, de tratar a xente como se fóramos veciños de segunda división, pero logo pasar os recibos todos os meses como se fóramos de primeira, non? Isto é absolutamente indignante e a verdade é que xa non sei que decir. Eu xa non teño palabras, nós xa estamos aburridos de comentar estes temas e de ver que non se fai absolutamente nada, non? É un desgoberno absoluto, o alcalde non está, este mes xa marchou de viaxe 2 veces, nos parece moi ben que o alcalde este de viaxe, pero alguén ten que tomar o timón e ten que dedicarse a traballar. O que non se pode estar desaparecido
queixarse despois de que a xente, claro, vaya alporizado ao Concello, de que a xente vaya ao periódico, de que saquemos todos estes temas nas páxinas web do PSOE, de outros grupos da Baña, e que agora digan que van a facer algo, non? O sea, hai que facelo, hai que traballar todos os días e hai que tratar os veciños como se merecen. Isto non tiña pode que estar seguir feito, vamos, que nadie está culpando dos problemas que poda ter unha compañía privada ao Concello da Baña, pero en todo caso isto non é novo, esta situación, e habería que tomar medidas, non? E instar á propia empresa en sí, a propia compañía que ofrece este servicio, pois a que tome as medidas. Si cada vez que parece que hai treboada, segundo algunhas informacións, parece que se queiman as fontes de alimentación da estación que hai aí na Baña, sí. Pois algo pasa. Habrá que insistirlle a Movistar ou a Telefónica para que o solucione, pero ben, non? Hai que decir unha cousa, o Concello non é culpable, pero é responsable. Porque temos que ter en conta que quen vai a defender ao veciño da Baña, pois non vai a ser o farmacéutico, nin o director do colexio, nin o director da Caixa de Aforros, nin o traballador que este en un taxi, nin o supermercado. Quen ten que defender o veciño é o Concello. E quen ten que defender os intereses dun servicio público como é a telefonía é o Concello. E quero recordar que para colocar antenas sin licencia ca oposición dos veciños, o alcalde non dixo nada. Hasta que nos levamos o tema ao pleno, as obras seguíanse a facer. E quen conseguiu que se pararan esas obras e que pediran licencia como todo o mundo, fomos nós. A instancias dos veciños de Troitosende, a instancias de veciños de Monte, a instancias de veciños de Marcelles ou Ovos. Esta é a paradoxa, non? Claro, claro. É dicir, cando as cousas interesan... As empresas fan o que lle dá gana e non pasa nada despois o Concello diga, oiga, pidan a súa licencia e tal... O Concello mira para outro lado. Cando hai que exigirlles a estas empresas que paguen os seus impostos e que paguen as tasas, o Concello mira para outro lado. Se non é porque hai 15 días a Diputación da Coruña mandou unha proposta de tasas para que as empresas de telefonía móvil paguen por estes servicios, e nós, o Grupo Socialista, aplaudimos esa cuestión, e, por suposto, votamos a favor, porque levábamos defendendo ano pleno varias veces, e o alcalde, como sempre, non facía nada. Agora o alcalde non lle quedou máis remedio porque lle viño feito da Diputación, entonces como veu feito da Diputación, aprobou as tasas, non? O sea, que non pode ser que aquí o grande e o rico faga o que lle dá gana e o pobre pague todos os meses. Eso non pode ser. O Concello está para defender aos veciños. E o primeiro é a defensa dos seus dereitos. E por suposto que o Concello non é culpable, pero por suposto que é responsable. Porque o Concello tiña que a primeira vez mandar unha carta a Movistar, esa carta facela pública diante de todos os veciños. E a segunda vez tomar cartas no asunto. Hai institucións como a Xunta de Galicia que teñen moitas bazas que xogar neste problema. Quero repetir outra vez que o presidente de Telefónica, o alto cargo máximo de Telefónica, de Movistar, polo tanto, é un señor que foi ministro de Ordenza Plana durante moitos anos do Partido Popular, e polo tanto hai interlocutores para chamar a esa xente e dicir, mira, isto non pode seguir así, non pode suceder que isto pase cada 15 días, 20 días, na capital do Concello, e desde logo que non pode ser de que pase en Navidad. Aquí tedes que dar un servicio de calidad. Hai un organismo que é o Instituto Galego de Consumo, a que se pode tamén recurrir, a Consellería de Presidencia ten competencias tamén, a Dirección Xeral de Medios Audiovisuais, a propia Consellería de Ordenación do Territorio tamén ten competencias, é dicir, hai moitos lugares onde acudir para exigir que esta empresa cumpla. E o que non se pode é mirar para outro lado, non facer nada, e cando xa chega a sangre ao río, cando todo o mundo protesta, está alporizado, salir dicindo mentiras de que están fartos, de que isto non pode ser, de que temos que protestar todos. Claro que temos que protestar, pero vos, os primeiros, porque sodes os que tedes que facelo, porque para eso estades aí, para eso tedes unha responsabilidade pública, que a defensa dos intereses dos veciños. Pero aquí hai unha deixación de funcións como en todos os temas, que non aportan cartos, que só dan traballo, non? A cultura non interesa, os servicios sociales non interesan, as reparacións das carreteras non interesan, a limpeza das pistas non interesa, aquí só interesa, bueno, pois non sei, a verdade, moi poucas cousas, viaxar, comer, e algunha outra cousa máis, non? Bueno, o Partido Socialista da Baña xa se facía eco e alertaba desta situación fai días a través da súa página web en internet, pero nos decías que xa estabades un pouco cansos desta situación e que xa non sabíades moito que facer, non? Sí, bueno, porque, como digo, é absurdo intentar informar dos temas cando non se toma ningún tipo de medidas, non? A verdade é que nos levar os temas aos plenos é absurdo porque as mocións non as deixan ler nin defender no pleno, presentamos propostas, nunca votan a favor, nós estamos aburridos de votar a favor de propostas do Partido Popular que nos parecen lóxicas, e eles nunca na vida votan a favor dunha proposta socialista, cando son cousas de caixón, son cousas que non admiten dúbida, é dicir, Telefónica non está a cumprir, Movistar non está a cumplir, hai que exigir que se cumpla. Pois
tan sencillo como eso. Non estamos pedindo que se tomen medidas drásticas nin contundentes, simplemente que se mande un escrito a quen hai que mandalo e que se lle diga claramente que se a situación sigue así, o Concello será o primeiro en tomar medidas, chamando a Xunta de Galicia, denunciando na competencia en consumo, en a Dirección Xeral correspondiente, e informando aos veciños de que como Grupo Popular e como Concello da Baña, con apoio